Bo día, estamos aquí no CEIP de Roxos o alumnado de Roxos ten unhas cantas preguntas para o Concelleiro de Medio Ambiente sobre este tema da compostaxe. Comezas? Hai en todos os colexios de Santiago composteiros? Non en todos, pero intentamos ir levando que todos vayan tendo composteiros. Hai moitos que xa levaban anos con eles e que xa levaban anos facendo compost. E agora, pois vos que tamén tiñades composteiros, retomades a actividade. Se utilizan nalgúns xardíns compostaxes? Despois da materia orgánica compostar, dese período de fermentación e onde os microorganismos van actuando, o compost que temos ao final podes empregar tanto na horta particular, nunhas macetas ou simplemente no xardín como emenda orgánica para que mellore a produción, a produtividade e mellorar sobre todo a calidade da terra que temos. Que axudas ofrece o Concello aos colexios e aos veciños para o compostaxe? Pois mira, en este momento no Concello de Santiago pois temos máis de 1.700 composteiros individuais en vivendas particulares, co cal máis de 1.700 familias que xa están compostando. Temos 15 illas de compostaxe comunitario, onde as familias da contorna desas illas tamén están botando os biorresiduos para compostar. Temos outra illa de compostaxe na Escola de Hostelería pública en Lamas de Abade, donde todos os alumnos da escola e as comidas que realizan todos os días, pois os residuos, os biorresiduos, esa materia orgánica se composta xustamente ao lado da cociña. E ademais, pois temos máis de 200 colectores marrón, que se chama da fracción orgánica, por toda a xeografía da zona urbana, para que a xente poida separar a materia orgánica non para tratala in situ, sino para levalo a unha planta de compostaxe máis industrial. Non é o mellor das solucións, porque o mellor é o quilómetro cero, facelo pois no mesmo centro, na mesma vivenda ou na proximidade, para evitar gastos de combustible, pero seguimos pois promocionando pois agora nos coles, coas actividades, con Adega, divulgando e facendo pedagoxía do positivo, de todo o positivo que ten a compostaxe, que se fixo toda a vida. Que pasa se algunha familia non fai caso ao reciclar? Pois mira, o primeiro que xenera un problema que acabamos pagando todos. Si ti chegas á zona onde están os colectores, os contenedores de residuos, e non separas correctamente, mezclas, e iso vai a ter un gasto moito maior, vai supoñer un custo moito maior para a sociedade, para o conxunto, que se o facemos ben. Porque xestionar cada unha das fraccións, se están ben separadas, é moito máis fácil, é máis barato, que se vai todo mezclado. Porque se separamos en orixen na vivenda, pois facilitamos que non haxa tantos operarios, que non haxa unha cadea de traballo posterior. E ademais ten un beneficio medioambiental claro. Que pasa se non se cumple a reciclaxe do compostaxe? Pois mira, a Unión Europea exixe que se cumplan unha serie de parámetros a hora de xestionar os residuos, obriga a separar a todos e cada un de nós, que separemos todas as fraccións, orgánico, envases, vidro, papel cartón, agora tamén separamos aceites, roupa, seguramente me esqueza de algunha fracción máis. Entón, obriga precisamente a separar a fracción orgánica e recomenda a compostaxe porque a parte máis importante deses residuos. E despois hai que seguir avanzando, sobre todo, nas 3 R's, que poderían ser máis R's, que reducir, reciclar e reutilizar, no? Para xenerar menos residuos. Cando comezachedes a facer este tipo de actividades nos centros escolares? Pois empezamos o curso pasado, pero xa se viña facendo pois en outros mandatos anteriores, a nivel individual, a nivel de illas de compostaxe, pero digamos que este é un traballo que hai que facer constantemente. Hai que seguir falando da compostaxe para que todos, cada un de nós, sexamos parte desa solución á mitade da fracción orgánica, que o mellor que podemos facer é xestionala en proximidade, na casa,
nese composteiro comunitario, ou simplemente se temos animais, porque vivimos no rural e podemos ter unhas galiñas, ou un porco, ou unhas cabuxas, pois que se coman todo eso, que tamén despois nos van a dar leite, nos van a dar ovos, nos van a dar carne. Por que os vermes son importantes para a compostaxe? Pois unha boa pregunta. Toda a materia orgánica que botamos no composteiro, para que se composte, necesita microorganismos e vermes que aceleran a produción de compost. O verme o que está comendo esa materia orgánica e o que está expulsando toda esa materia orgánica xa elaborada que xa sería apta para cultivar. De feito, incluso hai composteiros que se chaman vermicomposteiros, onde o traballo se fai basicamente cos vermes, coas miñocas. Que opinas do proxecto Altri? Vos facedes unhas preguntas que non son xa de... Pois mira, o proxecto Altri supón destinar a unha parte moi importante do territorio, primeiro, a facer un monocultivo dunha especie exótica, invasora e pirófita. Pirófita é que ademais se aproveita do lume para expandirse, non? Altamente inflamable, co cal é un risco. Nun país que xa destina a esta explotación, a este cultivo, o doble do que tiña contemplado no plan forestal fai 20 anos. O sea que xa duplicamos as hectáreas a eucalipto. Perda de biodiversidade. E logo non xenera postos de traballo, contamina moitísimo este tipo de industria, porque é unha mega celulosa para un produto que é a celulosa, nada máis, non aporta un valor engadido e contamina non só a zona da Ulloa onde está. Si hai que poñer unha chimenea de 80 metros de alto para que a contaminación sexa difusa alá na altura, é que moi ecolóxico non é. E despois, si consume moitísimos metros cúbicos de auga do río. Si os bota ao río con 3 ou 4 grados máis de temperatura, van a morrer os peixes, vai haber contaminantes que van a baixar polo río Ulla, en este caso, ata a ría da Arousa. Vai contaminar a ría da Arousa, vai matar os peixes da ría e, ao final, o beneficio para uns pouquiños e todos os, digamos, os perxuicios para a gran maioría da sociedade. Eu creo que hai moitos motivos para non apostar por unha industria tan contaminante como Altri. Vostede que opina que deberíamos facer a conto do que está facendo Trump co cambio climático? A pregunta é difícil, non? Compostalo, a mellor, pero... No, o que non se pode é ser negacionista e negar realmente cales son os problemas, tanto a nivel medioambiental, como a nivel social, como a nivel estructural. Trump pode decir que para acabar cos incendios hai que talar os bosques. ¿Lo has escuchado, Trump? Trump pode decir que a Terra é plana, non sei se é... Pero bueno, creo que está máis que demostrado que é redonda e que hai un movimento planetario aí que leva pois infinidade de miles de millóns de anos. E a nivel social, pois promover conflictos armados é o menos ecolóxico que hai, e non só polo medio ambiente, sino porque acaba coa vida das persoas tamén. Entonces, que lle podemos decir a Trump? Ti que propós? Botalo do goberno. Pero non nos toca a nos, non está na nosa man. Vale, eso no tiene mucho que ver, pero es que tengo que preguntarlo porque siempre tuve la duda. Lo siento, pero es que siempre tuve la duda. ¿Cómo hacéis para los políticos para siempre que alguien no esté de acuerdo con algo? O sea, es una pregunta que llevo siempre preguntando, porque, o sea, siempre que veo las noticias y de... no fue que está peleando con no sé qué yo. Pero ¿cómo lo hacen para que siempre haya 3 personas que se estén que no estén de acuerdo? ¿Cómo lo consiguen? Pois non sei, eu estou de acordo contigo, por exemplo. O importante é chegar a acordos, precisamente, entre todos vos estades de acordo en todo, todos queredes xogar ao fútbol, todos queredes xogar a... No, pois acabades, pois un día xogades ao fútbol, outro día xogades ao que se vos ocurra, non? Pois se trátase deso, de
compaxinar e chegar a acordos, que é o importante. Grazas a vos por unhas preguntas tan interesantes,